Ola, son Jonathan de Coiro Tres Pés. Empecei no mundo do coiro como hobby porque sempre me chamou a atención, así cando iba a visitar feiras, que sempre me gustou a artesanía. Fun a un curso con Miro Magariños e desde aí gustoume, collín o gusanillo e convertiro no meu traballo. O nome de Coiro Tres Pés ven porque o meu obradoiro está dentro dun hórreo e este hórreo, a diferencia dos demais, ten 9 pés, o sea, debe de ser pés pares son impares, son 3, 3 e 3, é un pouco máis ancho do normal. Os produtos que teño son bolsos, maletíns, carteiras, moedeiros. O proceso de elaboración é totalmente artesanal, desde a costura, desde o corte, todo o proceso é coas mans. Bueno, levo nesto 10 anos, pero con Artesanía Galicia levo un ano e medio ou así, porque o vi como unha oportunidade, por que che dá visibilidade, como algo máis profesional.